que aprendemos sobre o universo. Primeiro, dicir que o que menos impresionou foi que se creou a partir dunha explosión chamada Big Bang. Fai 14 millóns de anos todo o universo estaba dentro dunha burbuxa moi pequeniña, que de súpeto foi quentando ata que explotou e expandiuse para formar o que nós coñecemos agora, e se segue formando. Por mor desa explosión apareceron galaxias, estrelas e planetas e todo o que hai no universo. No universo hai galaxias, e a nosa é a Vía Láctea. Nela encontrase a Terra, o Sol e os planetas. Isto coñécese como sistema solar. O Sol sitúase no brazo de Orión, como podemos ver nesta imaxe. O Sol é unha estrela xigante. Os planetas non teñen luz, alumínaos o Sol. Os planetas fan dun movimento. Rotación, xiran sobre os seus mesmos. Traslación, xiran ao redor do Sol. Pero o que máis nos gustou coñecer foron os 8 planetas que o forman, que presentamos nesta maqueta. Eu vou presentar o primeiro, Mercurio. Mercurio é o planeta máis cercano ao Sol e o máis rápido da unidade. A súa atmosfera é débil e ten grandes diferencias de temperatura, onde por un día alcánzase máis de 450 graus e de noite menos 180. Venus ten a atmosfera máis quente porque está composta de gases de efecto invernadoiro. Principalmente o seu movimento é o contrario das agullas do reloxo. O seu día é o máis longo de todos os planetas. A Terra é o noso fogar e o de todos os seres vivos que nos rodean, como animais e plantas. Ten un satélite, a Lúa. Marte, coñecido como un planeta vermello, ten 2 luas, Fogos e Deimos, e ten desertos fríos. Xúpiter é o planeta máis grande e gaseoso. Ten unha tormenta chamada a Mancha Vermella de máis de 3000 anos e ten 79 luas coñecidas. Saturno. Os seus anéis teñen un diámetro de case a distancia entre a Terra e a Lúa. Actualmente coñécenselle como 82 luas. Urano é moi similar a Neptuno. Aos dous coñéceselles como os xigantes xeados. A súa atmosfera é a máis fría de todos os planetas, con menos 224 grados. Neptuno ten 13 luas recoñecidas. É o planeta máis lexano ao Sol.